11:03 da mañá e collo o relevo do meu compañeiro Álvaro Veiga e vamos a falar de Codeso en Boqueixón, que leva anos demostrando que unha parroquia pequena tamén pode xogar na Liga das Grandes Festas. Cunha poboación de menos de 300 veciños, unha comisión moi activa e un pobo ben festeiro conseguiron traer en só 4 anos algunhas das mellores orquestras de Galicia. Este mércores, 1 de abril, celebran a cuarta edición do Code Fest a partir das 10:30 da noite cun cartel que volve dar que falar e coa Panorama como gran protagonista nunha cita que acollerá ademais a súa primeira actuación da tempada en Galicia. Falamos xa coa Comisión de Festas, teño aquí o meu carón a Roberto. Que tal, Roberto? Benvido, bo día. Moitas gracias. A tope, non? Sí, bastante liados, a verdad. Sí, non? Bueno, contame como Codeso, unha parroquia pequeniña, de onde sae toda esta implicación para organizar un evento como este? Pois nada, ao final empezamos 6 rapaces así de 30 anos, todos así máis ou menos da mesma quinta, con ganas de volver a ter festas grandes no pueblo, como xa houbera hai anos. E nada, empezamos pouco a pouco e hasta aquí chegamos, non? Con 4 anos seguidos e traendo a Panorama que, ao final, poucos sitios se pode levar. A primeira actuación, ademais, da Panorama nesta tempada na que comezan agora as orquestras. Sí, a primeira actuación en Galicia, creo que estuvo Vianes en Asturias, pero a primeira en Galicia vai ser en Codeso. Cantos sodes na Comisión de Festas? Pois somos 10. Idades, máis ou menos? Desde 20 e moitos a casi 40. E levades moito tempo os 10 xuntos? Algún compañeiro que se uneu este ano, outros hai 2 anos, e levamos 4 persoas que somos os que levamos desde o inicio. En só 4 anos, porque esta é a cuarta edición do Codes Fest, trouxestes as orquestras máis grandes de Galicia. Como conseguides? Pois a base de traballo, non? De vender cousas, de pedir axuda a pequenas e grandes empresas que colaboran con nós, e a base deso de traballar, do que se vai sacando de comidas que facemos, e así, pois, dámolo conseguido hasta o momento. Moito traballo, entón, por parte da Comisión de Festas. Que vos din os veciños e veciñas de Codeso? Pois, ahora mesmo estamos bastante contentos, non? Dinos que, bueno, ao final estamos un pouco locos, entre comillas, porque, bueno, hai moito traballo que a xente non ve, que a xente, ao final, sí, trae a Panorama e pensa que, pois, traela, pero son moitas horas, moito tempo que perdemos todos, porque nos dá a gana, sí, pero ao final tamén iso hai que valoralo, que non é só ese día. Claro, moito papeleo, imagino, tamén, non? Sí, o papeleo, de pedir axudas, de xuntarnos, facer comidas, bueno, pois hai moitas horas detrás, moitas reunións, moitas chamadas, moito pérdida de tempo que eso sí que non o ven, salvo que estés metido aquí dentro. E como están a ser estes 2 días antes de que chegue a cuarta edición deste Code Fest? Bueno, a verdade é que de momento imos bastante ben, comparado con outros anos, temos bastante todo adiantado, pero bueno, ainda así creo que o día da festa vai ser un pouco locura, porque as últimas cousas sempre tens que andar a correr, pa aquí, pa lá, pero bueno, ademais, bo tempo, que se espera bo tempo para este mércores. Sí, creo que vai ser de momento o primeiro ano que teremos bo tempo, que non chove polo menos, así que a ver se sigue así e queda unha boa noite. Canta xente esperades que se achegue ata Codeso? Pois non temos expectativas, a verdade, confiamos en que sí que vai haber xente, pero bueno, non sabemos a cantidad ni nada, creo que... Roberto, que trouxo ata os estudos de Radio Líder Santiago o cartel, que aí o temos o mércores 1 de abril, cuarta edición do Code Fest, coa Panorama. Bueno, contame ti todo o que tedes preparado para o mércores. Pois nada, contamos empezar sobre as 10:30, que a discoteca un pouquiño, para que a xente como o pulpo e haxa algo de ambiente. E o horario da Panorama, pois ainda non temos definido, pero será sobre 12 e cuarto, máis ou menos. Nada. Sí. E a partir de aí, nada, que van tocar todo seguido, hasta as 3 horas de actuación, e despois irá a discoteca para quen queira seguir de festa. Discoteca Pirámide. Sí. E un DJ tamén. Sí, con Marcos Quintana, e, bueno, aí hasta un par de horas máis, ou así que é o que nos permite a lei.
Entrada gratuita para toda a xente que Sí, queira chegarse. para ver a panorama sí, será gratuito. Oye, para aparcar, bueno, como en todos os lados, pediremos un donativo de 3 euriños, pero bueno. Claro, hai que subvencionar a festa tamén, Sí, non? boa falta nos fai, a verdad. Claro, porque como se financia unha festa deste nivel? Pois a base de eso, do que comentaba antes, de comidas, de vender, bueno, estas sudaderas que temos, esas camisetas, e despois de donativos que as empresas, pois, da zona, conocidos e tal, que colaboran con nós. Pola vosa festa pasaron xa a París de Noia, a Olympus, a Finisterre, sempre grandes orquestras de Galicia. Foi sempre o voso objetivo dende que naceu a Comisión de Festas? Sí, desde que empezamos a pensar estas cousas, sabemos que, bueno, Codeso é un pueblo moi pequeno, é un Codeso que non é nada conocido, como hai outras verbenas que xa son conocidas de, aunque leves unha orquesta pequena, pois pode meter xente. Sabíamos que ou traíamos o mellor do mellor, ou senón, pois non iban ser festas grandes, e a verdade que, bueno, pasiño a pasiño estámoslo conseguindo, estamos poñendo Codeso donde nunca estuvo. Estades facendo historia, eh? Sí, a verdade é que sí, nunca tanto nos chamaron, nin en tantos sitios tuvamos que salir, e a verdade é que é moi orgulloso, sobre todo, dos compañeros da comisión que están facendo un traballo da hostia, a verdade sea dita. Claro, porque sodes menos de 300 veciños. Sí, por aí andaremos, nos 280 e pico, 280, non o sei, pero non moitos máis. Que foi o máis difícil de comezar pois neste camiño de levar as grandes orquestras? Comezar ao principio, manter o nivel co paso dos anos? O máis difícil. Comenzar, non, porque a verdade é que os que empezamos tiñámoslo todos claro, o que queríamos. O máis difícil vai ser mantelo, creo que a partir de agora, porque, bueno, ao final máis desto non o vas a ter, repetir non o sabemos, creo que, bueno, o que máis costa é manter as cousas. Empezar, pois empezas, pero o caso é ir mantendo ano tras ano, que xa che digo, é un traballo detrás brutal que vai terminando, non? E os que levamos xa moito tempo creo que temos que ir apartándonos que nos empeza a chegar. Hai renovación na Comisión de Festas? Por algunha parte, non? Eso seguro, porque, bueno, necesitamos tamén un descanso, porque, ao fin, a nivel, creo que falo por todos, dos 4 que empezamos, creo que xa a nivel familiar, a nivel, pois, perdes moitísimo tempo que tamén hai que deixar sitio para... Espero que a xente nova da parroquia, pois, siga detrás nós. Se hai que botar unha mão, vai se botar, pero ao frente penso que non. E que vos din as orquestras cando chegan a Codeso ven pois eso que unha parroquia pequeniña, non? Pois que conseguiu levar as grandes orquestras. Pois nada, quédome con unha frase que nos dixo Zeus o ano pasado, o de Olympus, que, joder, que tiña un mérito e que lle molaba moito volver á verbena clásica de toda a vida. A sitios pequenos, a pueblos pequenos, como cando eles empezaron na verbena, non como agora estas orquestas, ao final, a maioría están en concellos grandes, en sitios, en plazas enormes, que eso só poden facer, pois, eso, concellos de moitos habitantes e con uns presupuestos moi altos. E o nome de Codefest, como surdiu? Pois, nada, a verdade é que surdiu un pouco así no medio da coña cos da comisión que estábamos, e queríamos poñer un nombre diferente, algo que levara algo de Codeso e algo de festa, e pois, a base de probas e probas saleu isto. O Codefest que tamén vai acompañado cunha grande campaña de promoción nas redes sociais que traballades arreo tamén, pois para chegar máis xente, non? Sí, ao final, ao día de hoxe, eu creo que é o que máis move as redes sociales. O dos carteles creo que está pasando de moda pouco a pouco, e temos a suerte que temos dous chavales que, bueno, son bastante conocidos nas redes e que nos están botando unha mão desinteresadamente moi grande. Axuda un montón, a verdade. Con creadores de contido tamén. A semana pasada creo que foi que publicachedes tamén un vídeo, Sí. que por certo animamos a toda a xente a que vos siga tamén nas redes sociais. Podes dicir os perfis que tedes? Si, poden nos seguir no Instagram en Codeso en Festas e no Facebook, que é igual. E despois darlle as gracias aquí públicamente ao Elvene Galle, que podes seguir, e máis a Sacrificio Xo, que son dous cracks que nos están axudando, pero unha animalada. Durante o ano non só organizades o Codefest, sino que a Comisión de Festas de Codeso é tamén a responsable de 2 festas máis. Sí, temos en diciembre, polo Puente da Constitución, a festa patronal da parroquia, máis ora no verán polo San Paio,
pero son dúas festas xa máis pequeniñas, que levamos os grupos pequeniños para a parroquia, para disfrutar un pouco os veciños, e a verdade que está moi ben. Se queren vir o 26 de junio a comer o pulpo, a verdade que é unha romería bastante tradicional, que ao pé da fervenza de Codeso, a verdade que é unha das festas máis chulas que temos. Defínenos Codeso. Que é o que podemos atopar en Codeso, dentro do Concello de Boqueixón? Pois nada, teñen unhas fervenzas super chulas, a verdade. É un sitio moi bonito para ver, pouco conocido, pero moi bonito. E despois, nada, un bar que se come moi ben. E despois xente como a nós, que somos un pouco sinvergüenzas, pero a verdade que somos boa xente. É xente moi traballadora, porque Sí. remata o Codefest e xa estades a pensar nas festas do mes de xuño. Si, non nos queda outra, ao final... isto a meterlo en Semana Santa, pois queda aí entre unha e a outra, acabamos en diciembre, xa empezamos con este, agora pois a pensar no bravo xa, pero bueno, creo que nada, quedan os 2 meses e despois sí que xa toca vacacións. E hai algunha anécdota así nos 4 anos que levades na comisión, pois que che gustaría lembrar ou que queiras compartir con todos nós? Que se poida compartir. Que se poden dicir, o sea, hai ainas, porque ao final somos todos xóvenes, gustanos a festa e quédame, pois, non sei se me va a matar o resto, pero o primeiro ano que veu a París, a primeira idea era metela pois nunha carpa, como fan en moitos lados, porque, bueno, por supuesto, iba xusto, como todo. E nada, montándose o aparcaderos a semana antes, creo recordar, se non estou engañado, pois cantámonos e dixemos, non, as festas teñen que traer escenario. E a semana antes, pois, trouxamos o escenario, que era, bueno, un pouco máis do presupuesto, e dixemos, bueno, a arruinarnos de verdad. E creo que eso foi o común destes anos, do bo rollo que temos entre nós, que nos levamos moi ben, e que, joder, ao final, pois, pásalo o traballo, pero pásalo ben, a gusto. Claro, é importante eso que se xades un grupo ben coordinado e todos ben festeiros. Sí, no, é importante sobre todo levarse ben, porque ao final vas a discutir moitas veces, hai cambios de opinións diferentes, pero ao final pois, sempre chegamos a un consenso e joder, sempre nos levamos ben. Imos comer, imos cenar e a partir de aí sempre salen as boas decisións. E que lle diríades pois, a comisión de festas de outras parroquias pequeniñas pois, que pensen que non se pode conseguir unha festa así ou que pode ser moi difícil conseguilo? A ver, nesta vida nada é imposible, non? Ao final, que lle diría? Pois que van a ter que pasar un traballo de hostia. Ao final é iso, é traballar. Se o traballas e tes tempo, sacas tempo de onde poidas, vanche o resultado vai ter, iso está claro. Un gran traballo, pero que paga a pena. Sí, a verdade é que eu nestes 4 anos non me arrepinto e creo que o resto tampouco, porque, bueno, é iso. Ao levarte ben, sempre o pasas ben, e cando tes pois, anécdotas boas que contar, pois mira, queda por recuerdo. Claro. Pois, Roberto, tes os micrófonos de Radio Líder Santiago para convidar a toda a xente de Santiago e Comarca a que se achegue este mércores ata Codeso. Pois nada, tedes as portas abertas todos a vir a Codeso día 1, a partir das 10:30. Podedes ver a panorama de estreno totalmente gratuita. E nada, que nós encantados de recibirvos a todos, que esperemos que pasedes unha boa noite, que vos respetedes todos e que o disfrutedes ao máximo como penso que imos disfrutar nós. E que queredes ver o campo da festa cheo? Sí, esperemos que este cheo, pero bueno, eso xa cada un, olha, non... Pois lembramos este mércores a partir das 10:30 da noite, Codeso en festas con ese Codefest, esa cuarta edición co Discoteca Pirámide XL con DJ Marcos Quintana e, por suposto, coa Panorama como cabeza de cartel, pois que vaya todo moi ben. Moitísimas grazas por achegarte aos micrófonos de Radio Líder Santiago. Nada, gracias a vos por convidarnos e darnos esta axuda pública que ao final isto é moi escoitado e para nós é unha gran axuda. E a seguilos nas redes sociais. Eso sí. De Codeso en festas, verdade? Sí, aí calquer pregunta que teñan responderemoslo por aí e máis anunciaremos os horarios definitivos entre mañán e miércoles a mañán. E tamén despois anunciarán ali as festas patronais do mes de xuño, sí, as festas de decembro e o quinto Codefest do ano que ven, non? Bueno, eso queda pendiente. Eso queda pendiente para quen queira axudarnos.
Pois graciña, Roberto, por achegarte ata aquí. Nada. Parabéns por todo o traballo que facedes na Comisión de Festas para que ao final pois disfruten toda a xente que se achegue ata a Codesón Boqueixón. Nada, gracias, e agora sí que non somos moito de falar cousas, pero darlle gracias aos compañeros todos da comisión, cada un deles, aos que están e aos que non están, que estuveron, por todo o traballo que, joder, que sei que pasan por ter estas festas.